porque estades escoitando a música do rei da música e do baile, Michael Jackson. E hoxe temos unha futura artista daqui de Ourense que vos recomendo. A partir do lunes hai que buscar Got Talent a nivel nacional e vos sorprenderá que ni máis ni menos que Cristina Aral. Alcalde, vamos a dar un aplauso, pero ainda non a imos a presentar. Forte aplauso para ela, a ver. Temos connosco quen máis a coñece. Quen coñece máis a unha filla que a súa nai? E se a nai é artista, ninguén mellor. E se é de familia de artistas, pero que artista tras artista tras artista, vamos a recibir o ritmo de Michael Jackson a Lucía Aral. Hola, Lucía. Parece ben a música de Michael Jackson para recibir a Cristina? Bueno, non falamos ainda moito de Got Talent porque o mellor falan de vos, o mellor, pois a xente ten que ver Telecinco, non? Exactamente, hai que ver para creerlo e para disfrutarlo. Para seguir soñando, amigos, verdad que sí? Soñando que a vida é iso, un sueño, unha ilusión, algo por lo que hai que loitar é iso, exactamente. E vos, queredes ver a Cristina Aral xa bailando? A ver, que non escoitamos, queredes ver a Cristina Aral bailando? Pois estes aplausos teñen que ser moi fortes. Vos deixo con Lucía Aral. Bueno, que dicir de Cristina, que vai dicir unha a súa filla, verdad? Pero Cristina ten algo especial, porque aquel día que eu din a luz, que me puseron aquela neniña no colo, xa era especial. Ela naceu con unhas mechas no pelo que non eran realmente normales nunha nena a súa edad. Isto, mechas, peluquería non existe. As enfermeras enamoráronse desa nena, dicían que era a nena das mechas, andaban por a variante para atrás, dunha maneira especial, dunha maneira máxica. Realmente parecía que sí, que traía un don con ela. Eu non sabía ni can era, simplemente unha nena preciosa, sana, igual que o meu outro fillo, pero algo tiña. Empecé a notar cousas diferentes nela. Era unha nena que normalmente se cerraba moito e incluso me asustei un pouquinho, dixen, non é normal. Pero que estaba facendo Cristina nas súas horas de soledad, nas súas horas de peche? Bailar, bailar e bailar. Ela vendo vídeos, ela íntimamente consigo mesma, conocéndose pouquinho a pouco, conseguiu que ver esta noite. Ela quere demostrarlo aquí e quero que disfrutedes con moitísima ilusión porque está emocionadísima, é o seu primer concierto aquí en Ourense e, bueno, espero que realmente que o disfrutedes moitísimo. Vaimos encantar. Ahora mesmo vai empezar con algo moi duro, moi forte, cheo de forza, cheo de pasión. Espero que disfrutedes un montonazo, vale? Deixo vos con ela e, de verdad, arrasando de maravilla con Cristina Aral. How do we fall in love?
antes sempre só aquí a apoiar, a disfrutar do teu, verdad? Ahora que vamos a facer? Vamos a facer algo que bueno, todo o mundo conoce a Rihanna. Isto, a ela, como que algo se me meteu dentro cando escoitou esta canción e dixo, eu tenho que deixar levar, tenho que deixar fluir con isto, deixar que todo o que me ven a mente e o corpo o vou prospectar, o vou enseñar a xente e disfrutalo e vivilo. Así que aí vai por aí o que che falta, que necesita un complemento. Eu sei que a veces estou na casa e vexo-a e ando polos pasillos facendo cousas raras, pero eu isto non entendo porque isto non é normal realmente. Pero que bonito, verdad? Que algo que sintes no teu corazón, na tua mente, o deixes levar, fluya, faga disfrutar aos demais, tanto na tua casa como fora. A verdade é que quero que disfrutedes moitísimo. Eu estou disfrutando. Ala, vamos, preparada, Cristina? Ala, todo. Vamos a ver. Sin eso, sin pilas, sin batería, nada funciona en esta vida, ¿verdad? También las personas tenemos que alimentarnos para tener enerxía, para bailar así, para cantar, para aplaudir. Pois esta canción que vai vir agora é como que algo te invade eléctricamente. O sea, eu vexo a miña filla e vexo que algo eléctrico a invade completamente, que se move pa aquí, para lá, de unha maneira que non sei nin por onde se perde, nin que movimentos ten realmente. Que dicir realmente? Pois non sei. Eu creo que incluso xa leva unha camiseta que di todo, unha camiseta na NASA, creo que vai poñer esa xente que sube aí a luna, que completamente fai esas cousas de ver desde a arriba que non podemos ver, a nos como formiguiñas, é eléctrico, electrizante. Estuvemos nesta aventura de Gotani fai pouquiño, tuveronos castigadas hasta pouquiño, a partir de luns empeza ese programa onde poderán vela, non sei que día vai salir, sempre vai ser os luns, gustaría que estuverades pendientes para verlo, pero realmente algo que lle dixo Cristo é que o que viu foi electrizante. Vamos a ver. That I know you like, you know I'm a pro.
base por aí super máxica, super especial, porque ven algo moi misterioso. Algo que cando empeza a fluir por os sentidos, que empezas a escoitar, sintes realmente ese misterio. Eu non sei que vou aproveitar, xa que estou a dar a coñecer unha canle de YouTube que teño con os fillos que se chama O Misterio dos Araújo. Por qué? Porque imos por aí descubrindo lugares misteriosos e máxicos de Galicia, casas abandonadas, lugares así entrañables. Esta canción, pues, como que identifica un pouquinho, hasta pensei en usar algo de fondo deses vídeos, non? E quero que sintades eso, maxia total, misterio, penumbra, cousas así, que se sinten moi poquinhas veces, verdad? Cando temos un soño, por exemplo, de noite, moitas veces soñamos cousas que non se poden cumprir na vida real normalmente. Síntese misterio, maxia. Os magos, cando fan os seus trucos, fan nos sentir iso tamén. Esta noite creo que Cristina o vai facer sentir para través dos seus bailes. Creo que é todo máxico e entrañable a disfrutar. Unha grandísima fan xa de mí de fan moito tempo, ahora espero que máis todavía de Cristina, máis da tua edad, que cousas máis modernas, mellor máis guai. Pois nada, pois dedicar a ti, que che parece? E da que sei Cristina, dame permiso de dedicarme. Vamos a viaxar, pois, hasta Andalucía, esta xente flamenca e todo. Vistes os bailes que ten ela, a verdad que dis que ten que ver con flamenco, realmente nada. Pero vamos a facer unha fusión, algo alegre, algo divertido, como de festa. Aparte, unha canción que está moito de moda últimamente, non sei se conoces malamente, esas chicas jóvenes por aí, conocedlo, la verdad, por favor. Triunfou moitísimo esa rapaza xa na súa propia fusión, porque é unha canción moi fusionada, moi especial. E quero que disfrutedes de verdad. Vai ser por unha mantilla aí un pouco flamenquera, pois está levando aí un anaquiño. E quero que o disfrutedes, vai ser por aí nesa canima, e vai no disfrutar, vai no aplaudir. Quero que axudes tamén un pouquinho con esas palmas, a través do flamenco, a través da Andalucía. Eu estrena ali unha vez e viví esa alegría polas calles. A xente estaba sempre aplaudindo, taconeando, festa, alegría, e quero que disfrutedes moitísimo. Estás preparada, Cristina? Deixo que te sentes tranquiliña e a disfrutalo e a aplaudir, por favor. Cristina. Estaba
menos sabedes que neste mundo do artisteo non é todo tan sencillo como parece nestes escenarios. Aquí todo bonito, todo fluye, todo vai moi ben realmente. Pero hai moitas trabas, hai moitas pedras no camiño e non é nada fácil. E hai que seguir e seguir a non rendirse nunca, caer e volverse a levantar. Como na vida, igual. Aparecen problemas, aparecen marchas, verdad que sí? Bueno, pois, esta canción que nos vai facer ahora Cristina fámonos un pouquinho deso, a través dos urbanis transmítenos eso. Non sempre foi fácil, e sigue sin sendo. Gracias a Dios temos unhos papás, abuelos dela, que nos están sempre apoiando, unha familia, uns amigos que sempre nos están apoiando, familia por aí tamén. E asociacións como esta, de Queixume dos Pinos, que lle agradezco de todo o corazón, que apoia artistas ourensanos como está facendo. Pero eses agradecementos deixamos para despois. Ela vai nos transmitir eso. É complicado, pero hai que seguir. E a veces dinche que non vales, a veces dinche que non tens nada que facer, pero non te rindes, tú sigues pisando forte, sigues creendo en ti mismo e sigues demostrando cousas cada vez máis e máis. Esta canción vai deso, ela ven o seu pasotismo, e eu aquí me planto, aquí bailo, a que non me guste lo siento mucho, pero sei que vai gustar. Así que, Cristina, enséñanos o que é a loita constante polo teu soño. Pois nada, como vistes, parece que ten algo que invade o seu corpo, verdad que sí? Parece que leva algo que fai esses momentos raros, esas cousas extrañas que fai, pero que chulas quedan, verdad? É que ben se viven, realmente. Esta canción que ven agora, pois, vai parecer eso, que ten algo dentro do seu corpo que a invade, e que a fai sentir cousas, e que as ten que demostrar, pois non explota, rebenta, non está a gusto. Entenderme todo ben o galego, verdad que sí? Sí, moi ben. E que tal estáis pasando? Ben, estamos gostando? Pois preparaos, porque o que vai vir a partir de agora cada vez vai a máis, vai ser máis máxico, vai ser máis especial, cuidadito, disfrutai moitísimo. Cristina. Hey Macklemore, can we go thrift shopping? Walk into the club.
máis gusta normalmente cando eles ven bailar. É a favorita de José Antonio. Bueno, unha delas. Tamén a miña, porque Cristina contou unha cousa de pequeniña, díxome: mamá, a mí gustaría me tocar un instrumento. E por que non o toca? Moi sencillo. Colleu un instrumento, non vou dicir cal, e non foi capaz, porque só non facía bailar. O sea, non podes ter un equilibrio para tocar un instrumento, porque veña a bailar, eu queria tirar para ela, e logo baile. Solamente eso. En esta canción que vai vir agora, vai vos demostrar. Ela vai empezar a tocar un instrumento, vai gustar, vai disfrutar, todo o que tú queiras, pero ao final, instrumento fora. E vai facer o que realmente lle gusta, bailar. Porque é algo que se apodera dela, e que non pode permitir non facelo simplemente, teno que disfrutar, teno que vivir completamente. Preparai-vos, porque é unha canción preciosa que che vai por a pel de galiña, mira, xa tenes antes de empezar, solo de pensar. E vai vos ensinar eso, un instrumento, todo moi bonito, sona precioso, e de repente, fora instrumento, Cristina bailando. Preparai-vos porque vai ser precioso. Vedes que la tengo, verdad? Que vedes alá encima? Un violín. Bueno, pues eso vai ser a presentación deste tema. Cristina vai no vivir, vai no disfrutar, vai intentar tocalo, vai no facer, pero vai facer realmente o que lle sai do corazón, que é bailar. Vamos alá.
amigos, uns papás, abuelos, que nos están sempre apoiando nos nosos soños, que sempre nos están aportando aí a enerxía que necesitamos. Realmente todo isto que está aquí é unha locura que empezou o meu pai fai moitísimos anos. Aurelio que tenes aí, ele era un gran acordeonista e despois casóse con miña mamá e enchufou a vena musical. Colleu o teclado, formaron un dúo e que pasou? Pois que unha relación así, chea de amor, chea de masia, pois tuveron unha cousinha pequeniña como a min, que hoxe porque levo taconazos, senón non sería así. E tamén música tamén variante e así formamos un trío. Tamén meu irmão, que é un pouquinho tímido pero canta moi ben, deixámoslo para máis adiante, que o vai facer algún día. Pero bueno, aquí vou con toda esta historia que non ten nada que ver aquí. Ten que ver, porque Cristina o que leva dentro de algún sitio veu, das súas raíces, pero, inda que sea moi diferente, é por algún motivo. E ela díxome, mamá, quero agradecer isto a meus abuelos, quero dedicar esta canción. É unha canción que cando a escoitei, pois, é un pouco extraña, é bonita, pero é un pouco extraña, non todo por sentido. Pero cando a vexo bailar a ela, non sei, os meus sentidos espertanse, e xa topo sentido por todos lados. Gústame vela, e ela queremos dedicar a vos de todo o corazón. Así que, abuelos, disfrutaina moitísimo, inda que vos parezca extraña porque está pondo todas as ganas aí. Toda a vera que nos enchufaste musicales, pois leva ela dentro, vai demostrar esta noite nesa canción. Por suposto, a toda a familia, amigos, a toda a xente que está aí apoiando, quero que disfrutedes tamén, porque tamén vai dedicada para todos vos. Vai vos gustar moito, e vamos a ver que xa está aquí preparada Cristina. Vamos a ver. Sitting all alone, mouth full of gum in the driveway. My friends on the floor in the back of my car. Let it back. Who is my mind? Who is my mind? Who is my mind? Bueno, pues sabes que aparte da familia, toda esta xente, tens algún amiguinho por aí que te ven a apoiar, verdad? Para ti son especiales, porque non é fácil ter amigos que apoyen aos amigos de verdade, de corazón, e a eles aquí están. Que che parece se dedicamos a eles? Verdad? A teu irmán, pois vou acompañando a eles, vale? O irmán, Bruno, chámase Bruno. Tamén é un artista, e leva a sangre nas venas, pero de outra maneira totalmente diferente. Alguna vez aportará para os nosos concertos, se o convencemos, que tamén é un pouco timidiño para estas cousas. Pero bueno, vamos agora, dedicámonos aos teus amigos, que che parece? Vale. Iso me fai un pouquinho que tiña algo de sono, antes de empezar, pero cando se foi acercando o momento, como que xa lle entrou a energía, xa se dou arriba e xa, bueno. Pois isto é o que parece esta canción realmente, que parece que ten sono, que quere dormir, pero ao final, a naturaleza non se pode negar, e aí tendes bailando. I breathe.
sempre vamos deixando o mellor, o mellor, o mellor. Por que? Porque queremos que le den un recordo noso increíble de Cristina Aral. E vamos a bailar agora, bueno, ela vai bailar agora, o que pasa é que eu tamén vou bailar. Ai, que lío teño na cabeza, por favor. Teño moito lío, sabedes por qué? Porque diña a miña filla: mamá, eu bailo. Vale, non ten nada que ver co que ti faz, pero é música, verdad? Vivimos co mesma paixón, co mesmo soño. Non te crees que digo solo que saio aos meus abuelos, que debo saber esa pena musical, tamén saio a ti. Por qué? Porque ti eres un pouco extraña, díxome. Ti eres de Galicia, levas Galicia na tua alma, pero sempre estás buscando por aí por afora, que si por África, que si danza oriental, porque fago algo deso, que si fun hasta México, que, bueno, non paro quieta, sempre fora, cousas extrañas, fusións diferentes. E díxome: mamá, eu tamén quero levar algo deso tamén nos meus bailes, e vou te demostrar esta noite. Vou facer algo latino, que é o que che tira a ti realmente. E ademais é unha canción que está moito tamén de moda, que todo o mundo debe desconocer, a Habana, verdad que sí? A Habana, visto que ten que ver tamén cos bailes de Cristina, é un pouquinho así latina, así como bossa nova, así unha cousa rica, de verdad, como que eu sinto realmente. Ela quixo plasmalo no seu baile fusionando co dela. A ver que os parece o que largo aquí. Vale, vamos a disfrutarlo con Cristina. Ahora, hay que cambiar rápido. Fluye, hay que decir así. Os artistas hay que decir: es que non me deixaban un micro, eu que sempre quero falar e non me deixan un micro. A vos parece vos normal? Claro, é que non, claro que non. Vos non estabades deseando ver bailar a Cristina, estabades deseando que collera o micro e vos contas as miñas cousas. ¡Hombre, claro que sí! Claro. A ver, ¿sí o no? Bueno, hombre, vamos a ver. Eu non é que fale moito, pero Galloso díxome: mira, vaite por Ourense que estamos a 100 km e así podes falar, suficiente, non? Porque só había un micro, e dicía: un micro é meu, no, que meu, un micro, pero no, que é meu. Eu collía o micro, pero ele quitaba a modalidade e dicía: mira, vaite por Ourense, ti fala ali todo o que queiras. Pero claro, hoxe iba a falar, pero chegou Cristina e dice: non, é que a miña filla, quero presentar a eu, é que son a que mellor a conoce. E ti que non, claro. Eu dixen que estaba a punto de decirle que non vos creades. Pero claro, as mulleres, bueno, vivimos, non podo decir nada das mulleres, porque o mellor se non vou mañan comer a casa familiar, o mellor non como nada. Os homes me entendedes. Sí, me entendedes ben. A quen nunca a súa muller lle dixo: cariño, a que me sienta bien esto? Tócate las narices. Respóndelle tú aí. No, corrídemos. A mí non me fai gracia ninguna. E os homes, hai algún home que lle faga gracia esa pregunta, porque é unha pregunta trampa. A ver que carajo, perdona, a ver que carajo respondedes. E respondede: sí, cariño, pero serás pelota, é que dixo que te fixaches e que tal. No, cariño, claro, estás mirando cualquier tendanga que anda por aí.
A ver, decididemos as mulleres neso. Entón, claro, eu como Cristina, Lucía, son mulleres, me viñeron e me pediron eso que digo, toma o micro, non vou a ser. Bueno, vamos a... non sei se xa está Cristina, vamos a dar un aplauso a Cristina que está por aquí. Hola Cristina, mira, eu estaba falando co público do buenas que sodes as mulleres, do que os queremos, do agradables que sodes, e... non crees? Pero por que, Cris? Este home que me desearía como Risto Mejide, pero en galego. Bueno, no, porque mira, non teño gafas. Pero podes. Bueno, independientemente de eso, Cristina, aproveitamos este momento así de... Por favor, ponme una musiquita, secretario, pon una musiquita por ahí, ¿verdad? De amor, tú y yo, así. De amor, así nos ponemos románticos los dos. Porque te quiero decir una cosa, Cristina Araujo Rivera, Cristina Aral, estamos encantados de que estés aquí, de que confíes en nos, neste centro, en todo o equipo de Queixume dos Pinos, e de que esta rapaza que actúa aquí por primeira vez, que este colleitando éxitos moi grandes no mundo do espectáculo e que a xente vai a comprobar a partir desta semana que vai, ¿verdad? Sí, é un placer estar aquí con vos, con esta xente que vivo a apoiar. Bueno, se me poño moi sentimental. Cristina, vas a salir adiante. Todo vai a ser moi ben. Pero acórdate da cara de todos os que están aquí. Acórdate da cara dos dentes daquela que está rindo, non, por favor. Por favor, quítate el plátano, que te quedó por aí, La lechuga le quedó la lechuga. O digo porque esta artista vai a loitar e vai a sair adiante. E se ten que acordar da xente que está aquí, porque moitas veces lle van a aparecer moita xente que se vai a pegar a él por interés, pero os verdadeiros son os que están aquí. Nunca olvides, Cris, nunca olvides, eles son os verdadeiros. Desde Queixume dos Pinos queremos ter un pequeno detalle contigo como con todos os artistas. Nos diñeiro non temos, grandes riquezas non temos, pero temos pequenos detalles e ter un espacio para que o poidan disfrutar e o poidan seguir traballando. E desde Queixume dos Pinos se queremos facer entrega dun pequeno agasallo, así que Manuel fai entrega, por favor, dun pico aí. Porque o mereces. E, Cristina, traes a chedicha, fixemo paripé para que a xente o crise os levo como que non temos cartos, Ou ti que pensas? Señores e señoras, vamos a despedir con unha fermosa canción, unha fermosa peza que van a interpretar a dúo, a Filla bailando, Cristina Aral e a Nai cantando, que é aquello que todos queremos. Quédate conmigo. Y con esta canción rematamos este concierto de Cristina Aral y Lucía Aral. Quédate conmigo. Yo sé que no debes
vayas, perdóname. Si no supe amarte, queda vivo el corazón. Quédate conmigo, si estás pasando el sol. Y ahora que te veo marchar, sé que no te voy a olvidar. Muchísimas gracias de todo corazón, de parte de los días, por estar aquí apoyándonos, por estar aquí disfrutando. Muchísimas gracias a Asociación de Journalistas por el gran corazón. Una gran familia para todos. Gracias.